Esta función será maravillosa. E é que esta vila non é como as outras. Non. Aquí a xente é amable e comprensiva e virán ver a función con ilusión. Aquí notase o gosto polo arte e a cultura. Non como noutras vilas que o critican todo. E aínda máis os titiriteiros. Pero esta vila é diferente. Vou dar unha voltiña para coñecela mellor. Na, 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 na. Ai. Parame para outro lado. Tira para ali. Parou. Non, para lá. Non quero aquí. Pasa para aquí. Vai, sempre igual, sempre igual. Pero mira para aí. Xa chegaron as ocupas ao povo. Mira para aí, que pila de trapalladas. Todo ciscado. Non teñen vergoña nin teñen nada. Eu vou agora mesmo a falar coa alcaldesa e poñer orde. Aquí non entre o fago. Canta razón teñen no telexornal, desde logo. Empezamos ben. Xa te digo. Bueno. Oi, sonaron as tripas. Xa é a hora. Pois, polo sonido das tripas e a posición do sol, eu penso que sí. No, aínda falta un chisco. Dadelle un pouquiño máis. É que non teño un peso. 3 porquiñas máis e marchamos. Que pa 4 lentellas que nos vayades a dar. Eso. Estes dous traman algo. Bueno, eu ata que fagamos a función e a cobremos, non sei como habemos facer para xantar. Ai. Vamos, dalle. Vou. Imos ser prudentes. Uns martillazos máis e marchamos. Ti dalle e eu animo. Vale, como sempre. Eu que sei, pensa no telexornal. No telexornal, sí, vou. Toma telexornal. Listo. Ui. Subiu. Pois pensa no precio da luz. Ui, eso sí que sube. Vou. Ui, o precio da luz está altísimo. Vou. Baixa luz. Listo. Ahora pensa nos xeaos. Ui, prohibitivos. Listo, helado. Sigue subindo. Esto é imposible. Non me dá ilusión traballar máis. Non quero traballar máis. Ala. Vos sodes uns tolos polo traballo, Vos o que tedes a ilusión pola fatiga. Veña, dadelle un pouquiño máis. 1, 2, 3, eu
traballarei. 4, 5, 6 e a fame perderei. A ver se non me papan a min. Nin 2, Nin 3, nin 20. Non traballamos máis. Xa estamos fartos. Estamos fartos de tanta tramolla. Somos técnicos con titulación. Tornamos con ferros, montamos teatrillos, modelamos monstruos e queremos comisión. Tamén temos fame e hora de xantar. Nos non traballamos se non nos dades nada. Queremos lentellas, tortilla, ensalada, aceitunas, queixo e repetir melón. Queremos lentellas, tortilla e ensalada, aceitunas, queixo e repetir melón. Esfumen as mujeres, los que me sublimean. Tantos perfúmenes los que me sublimean, los que me sublimean. ¡Ay, Conchita, Conchita! ¡Ay, Fantasio! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Que bollo tiven! Aquí imos triunfar, Conchita. Se tivéramos taquilla, colgaríamos o cartace de cheo absoluto. Sí, están as terrazas cheas, chiñas. Iso é señal de que a xente lle gusta saír, disfrutar da vida, da arte, do teatro. Como a min, que levo toda a mañán disfrutando mentres estes traballan. Si, eu penso como a ti, Fantasio. De aquí, a rede de Oh, teatros! que arrede, Conchita! Os Óscars! Míranos, Conchita! Avanzando pola alfombra vermella, cas nosas galas. Que guapa vas, Conchita, como brilas cos flashes, mira. Oh, o fotocol, mira ali o fotocol. Quen é aquel? Mira, é Tom! Que Tom? Tom Arenas? Tom Arenas, que guapo, que alto, hola Tom. Sí, hola, hola. Triunfadores, Conchita, triunfadores. Oh, que ben, que ben, que ben. O único problema que vexo eu é como vamos chegar a facer a función, porque os tramollas non queren traballar se non lles damos o xantar. Xantar, que manías, que malas costumes. Ai, non te preocupes, Conchita. Reláxate, reláxate. Un pouco máis arriba. Vais arriba. Un pouco máis abaixo. Abaixo. Esquerda, esquerda. Esquerda. No, dereita, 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 dereita. dereita. Un pouco máis abaixo, Abaixo, máis abaixo. abaixo. Ai, no, tanto no, Fantasio. Conchita, estás relaxada? Sí. Pois mira, vai pa baixo, vai onde a xamonería, que deixei ali a furgoneta en doble fila. A Apura, xamonería? sí, que vai vir ao local e vai a levar. Pero, que faría Fantasio na xamonería? Vai ti saber. Ai, que sitio, que sitio. Aquí imos triunfar. Isto vai ser o millor bolo que vamos facer en todo o ano. Xa te digo eu, sí. Pero que iso, que iso? Ven un rapaz correndo, que pasa? Buah, quieto, rapaz, que pasa? Buah, bro, tío, bro. Que fala, rapaz, tranquilo. Que foi moi random. Estaba eu stalkeando a un cani que me fai ghosting. Porque é un flamer, un loser. E cando aparece un kawaii. Non hai quen entenda estes rapaces novos. Que non, home, é un... Mira, teño aquí grabado. Oh, un monstro. Si, é un monster. Oh, un monster moi random, bro. Mira, bro, non é fake. Un monster feroz, herbívoro, leñívoro, piscívoro, carnívoro e ata pretívoro. Estásme a buguear, Como sodes os boomers? Digo, fitófago, xilófago, ictófago, sarcófago e litógrafo. Non sei o que dis, bro.
con cornos e dentes de rumiantes, colmillos afilados e pode que pel de sauro. Será un lagartos magnus felino enciclopédico e caprino. Non sei, bro, un monster normal. Xoan, pero xa estás outra vez co trebello ese. Aboa, xa te dicen que non son Xoan, eu son o Flemi. Pero Fleming de que? Fleming de que? E logo non estaba eu no teu bautizo, E non dixen eu que había que poñerse un nome normal, que todo o mundo no pobo puidera pronunciar, e nin ti o dis ben. Flemi, flema, Flemi de que, Flemi de que? Flemi de flame, aboa, de lume, de on fire, estou on fire. Eu son Flemi 061. Flemi, Anda, pasa para a casa. Vas que ardes e vas que ardes. E que non chegue eu e teña a cama sen aquelar, Eres unha hater. Anda, mira para aí, cun maleante, con malas... Escríbete, Flemi 061. Ai, Pero pasa para a casa. Bueno, eu agora vou á farmacia que vou mercar medicación para un mes. Que non quero ter que sair da casa, que nunca se sabe con que se pode unha atopar. Como este maleante ocupa comediante de aquí, que veñen aquí a encher todo de lixo. Ladróns, que sodes uns ladróns, que vide roubarnos o traballo e as subvencións. Que noxe de xente. Señora, Que? non fuxa. Que non dimos facer mal. Nós non temos máis forza ca dunha pluma ao caer. Ai! E non te machegues moito, Pastrán, que fedes calcatreas. Señora, ¿Qué? señora, fincimos para vivir. Somos artistas. Botarates. Señora, acróbatas. Barallotes. Señora, bailaríns, mire, un tango. Tarrón, ton, ton, tarrón, ton, ton. Titiriteiros. A moita honra, señora, a súa disposición. Chupatintas panfleteiros. Que noxo. Señora, escoite, aínda que sexamos moi bons no noso traballo, hai veces que o bolsillo, pois, vese un pouco baleiro. Entón, se vostede quixera que eu lle botara unha manciña... Aparta as mans da hilangra. Señora, Que? por unha pota de caldo, pódelle contar as 1001 noites serezade. Que encima eres contesta. Vaya por Dios, vaya por Dios. Señora, Que? podo bailarlle un paso doble. Señora, Que? podo, non sei, peinar o seu gato. Anda, aparta daí, cala a boca mangante. Primeiro peinaraste ti, hippie. Señora, que se lle pon unha arruga moi bonita cando se enfada. Aparta daí, aparta Déixeme daí. polo menos que lle leva a bolsa, a bolsa da farmacia. Ala vou, señora. Bueno. A ver que pasa aquí. Imos ver que acabo de ter unha alerta ciudadana. Sí, señor, aquí estou. Hipólito, servicio do Axuntamento. Acaban de chamarme que está toda a praza chea de cousas. É verdade. Mira todo cistrado por aquí. Ai, señor, que cousa bonita levantarse o servicio público e encontrarse con isto. Ai, nada. Vou ter que dar aviso no Axuntamento que traian unha furgoneta do lixo para recoller todo isto. Para. Pero que faz, rapaz? Está prohibido correr pola plaza. Non leiches o reglamento. Bro, é que acabo de encontrar un kawaii. Non lle entendo nada que me di vostede, rapaz. Un monster, tío, un monster. Estaba ali, Non pode ser. Está prohibido no Axuntamento que vivan monstros aquí neste pueblo. Que sí, que é verdade, mire no móvil. Pero eu non vexo nada, por culpa da vista, tes que alonxarte un pouco. É cousa da presbicia. Non, máis longe. Ahora, ai, carafio, non me toques as narices, un monstro no pueblo. Que sí, que o vi eu.
ven comigo, imos directamente ao xuntamento a abrir un acta e informar a alcaldesa. Pero nin nada, acompáñame. Pero isto que é? Viñeron os do lixo baleirar aquí os camións? Ah, non, que son os comediantes que viñeron a molar. ¡Ja! Por riba do meu cadáver. Esta praza será unha urbanización de luxo, con piscina olímpica e 4 campos de fútbol e tirolinas. Será envexa de toda a provincia. Xa poden vir aquí a quitar toda esta trapallada de aquí esta xente, desde logo. Ai, que noxo dan os comediantes. Eu a verdade é que non nos soporto. Folga xeral! Queremos comer. Folga xeral! Queremos xantar. Folga xeral! Que rimba con xantar. Unha revolta? Isto non se pode consentir. Vou agora mesmo falar coa alcaldesa. Folga xeral. Queremos xantar! Folga xeral. Calma, calma, non vos preocupedes, que agora ven Fantasio. Non estamos preocupados. Estamos en folga. Ai, Sí, imos. Queremos lentellas, Tortilla, ensalada. aceitunas, queixo. Repetírmelo. Folga xeral, queremos xantar. Nino, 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 nana, nino, nino, na. Nino, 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 na, nino, nino, nano, nino, na, nino, nano, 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 Conchita, Conchita, que No. andas cantando, Conchita? É Que che pasa? É que se me pegan as cancións, ben sabes, pero é o xantar. O xantar, Conchita. Ai, o xantar. Tragedia. Que? Tragedia griega. Que? Romeo e Julieta. Pero que dis? Digo que non conseguín comida. Vaya. Escoita, Conchita. Sí? Deixa Fantasio, deixa Fantasio. Algo se lle ocurrirá, pensa Fantasio. Ah, xa sei, teño unha idea. Porque non cantas a canción esa de Money, Money. Eu paso o gorro a ver se conseguimos algo de cartos. Veña. Vou polo gorro. Pois vamos aló, sí, vamos. O diñeiro é vital, o bill metal fundamental. O diñeiro vital escoito doce son que alegra o corazón. Dame cartos, moitos cartos, dame cartos, moitos cartos, dame cartos, Foise saber! Foise saber! Atención, vou ler un bando. Quedan prohibidos os monstros na vila. Non é de risa, porque o Concello non permite a súa existencia. Deberán facer caso das ordenanzas. Non te resistas, porque non poden existir. Te vou pillar a matrícula, rapaz. Non se fala mentre se lee un bando. As autoridades, a Xunta, e o Decatlón e a Diputación fan un chamento á veciñanza, ao público presente e aos músicos vagos que hai aí para que persigan o monstro. A señora alcaldesa e o Consello intermitente reuniros en sesión permanente para fixar a cuantía da recompensa que recibirán as persoas físicas e sociedades limitadas e asociaciones culturais que libren a vila de tal alimaña tan feroz e noxenta. Faise saber. Esta sin trompetas non che o mesmo. Tiña que haber traído unhas gaitas, home. Oi. Oi. Esta vila é un versel. Ímonos facer ricos. Millonetis. Remillonetis.
Oi va, as autoridades. Xa chego. Hola, hola. Hola, señora alcaldesa. Un placer. Hola, Mr. Policeman. Hola, señor Don Tito. Un placer, como sempre. Boas, Boas, Hipólito, moi boas. E ti, non sabes saudar as autoridades? Pero vos quen sodes? De onde vides? Eu penso que por cautela deberíamos metelo no calabozo. A min non me parece mala idea, Hipólito. Pero no, deixemos que se presenten, don Tito. Fantasio para servirlles. Experiencia do mundo. Ciencia fisonómica. Magnetismo animal. E doutras artes. Pois parece unha persoa preparada, estudiada e case un sabio. Meu non me fío. Non sei. Eu non estou aquí para presumir, senón para presentar este retablo. Eh? E xusto chegaron vostedes a honrarme ca súa presencia. E de que vai a obra? A ver se vai ser algo deso con temática fora do común, xa me entendes? Cala, que aínda censuramos e saímos no telexornal. Sería moi interesante para a nosa vila saímos no telexornal, na radio, na prensa. Pero censurar por qué? Ordes do partido, señora alcaldesa. Ah, claro, partido. É que non somos dunha formación política nova, sabe vostede? E ti deberás pagar a licencia. Pero a licencia, pero hai que pagar unha licencia para facer arte na rúa? Hai que pagar, señora, hai que pagar o reglamento da actividades ao aire libre. Hai que pagar para case todo, señora. Ai, pois eu non o sabía. Escoítenme con atención. Non tiña pensado montar a miña obra aquí, nin noutro lado, sen pagar a licencia, por suposto. Só agardaba poder presentar a creación ás autoridades, as que pode ser de gran utilidade para recoñecer entre os veciños as mentes perigosas para a vila. Pero faredes músicas, hombre, teredes gaitas, non si? Según o reglamento de... Ai, a min encántame a música. Pero será música de ben, da de toda a vida, supoño. Sí, sen dúbida. Vou facer unha demostración, pero antes teñen que saber que só a xente de ben pode ver o noso espectáculo. É invisible para as mentes subversivas. Quero decir, as que cruzan en vermello, moi alto, as vegetarianas, Ai, as que non poñen o gorro na piscina, ou nudistas que van a praias nudistas, por suposto. ai, por Dios. Só os dignos poden disfrutar da nosa arte. Está vostede faltando respeto, artista, dubidando de nós. A ver, eu son super mega chachi digna. Eu supoño que tamén son mega chachi digno, sí, tamén. Claro, claro, verán todo esplendor estas autoridades aquí do espectáculo, esperen. Tocade a das autoridades, rápido. Escoiten a música. Venga aquí, guapo. Escoitan a música como suena. O público, palmas, palmas, que van a pensar que somos subversivos. Miren, como baixan as bailarinas dende helicópteros, como sobrevoa a festa o patrullado e dan os seus cores. Miren que cores, que flores, que todo cae do ceo. Eu non estou... Están vendo algo ustedes? Oh, por suposto. E logo ti non? Pero mira que traxes, que pedrería. Sí, impresionante. Pero mire, señora alcaldesa, que diadema de plumas, que poderío. Oh, Si parece a mesma norma do mal. Hey! Vamos a hacer una
Isto cheira amor. Ai, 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 ai. Espello e luz dos meus olliños, onde estás? Aquí. Ala. Meu amor. Perla silvestre, caléndula do meu amor. Fresas con nata, filloas de inverno, como fabada asturiana. Cheira amor. Gustasme como os ovos fritos con patacas. E con mayonesa. Sí, claro, con mayonesa. Libre e linda, miña ruliña. Non é certo, miña rula, que respiramos amor. Me das un bico? Flores de flores. Me darías un biquiño? ¿Qué me pide? ¿Qué me darías por un bico? ¿Qué te daría por un bico? ¿Qué te daría? ¡A lúa! ¡Un monstruo! Un monstruo? Queres un monstruo por un bico? Non que hai un monstruo! Onde? Foise por alá! Que monstruo, muller? Coño! Tráeme o monstruo ou non hai bico! Toma, flor. Nin flores nin leches! Quero o monstruo! Vale. Calancito, sí, por favor, meu amorcito. Eu te traio o monstro para ti. Monstruito. Ai, flor de cicuta. Mamainha, non sei que me dá máis medo. O monstro ou ela. E ser valiente. Atraparei a ese monstro. Monstro, onde estás? Monstro! Ai! Monstro! Monstro! Ai, o monstro! Alabou, meu amorcinho, con valentía, con toda inconsciencia de amor. Monstro, ven, achégate. Si, salgan, espera un segundo. Monstro, que teño que decir unha cousa. Estás? Tranquilo. Sálganse lobiños pequeniños, pero bravos. Ala, cómeme. Monstro, podes comerme. Se non teño un bico do meu amor, morro. Así que cómeme, por favor. Ay, para, monstro, non me fagas córchegas. Para, monstro, para. Quieto. Colle isto, monstro, chacha. Monstro, mira, colle. Mira, monstro, ven, te vou presentar a miña amada. Corre, monstro, ven comigo, ven, bonito, ven. Pois claro, Xoan, claro, por suposto. Que non son Xoan, xa llo dixen. Eu son o Flemi 061. Sí, claro, perdoa, Flamey. Ti és un tiktoker de éxito. Eu escoito todas as túas cancións. Que boomer! Eu non son singer. Como iba a ser single se vive coa boa? Ti é que és moi bo niso que faz. Don Tito, que eu son streamer. Oh, claro, streamer, boísimos streamer. Eu vou a full, Don Tito. Eu subo vídeos flying. Flying. Flamey. Sí. Flamey. Con esta... Flamey. Flemi. Sean. Sí. Sí.
Bueno, pois con esta oportunidade que che dou, irás máis a full, amiguiño. Non sei se entendo moi ben o que me estás dicindo, bro. Non sei se isto é un fake. A ver, colleremos o monstro e ti poderás te facer con el todos os vídeos que queiras. Será increíble, serás o máis viral. Non sei, colega, bro. Eso pareceme un pouco danger. Sabe o que lle digo? Andarse poñendo así diante dun monster, tío, eu non sei, a min dame un pouco de medo, A ver, ti non te preocupes, Xoan, ti confía en min. Eu sei moito desto, aínda que semella que me dedico a outras actividades. En realidade eu estudei televisión, luces son, publicidade, sei incluso a cor da garabata, que hai que levar nos debates. A ver, Conchita, vamos. A ver, é que a min non sei se me parece esta unha boa idea, Non sei. É fabulosa, Conchita. Maravillosa. Fantástica. Formidable. Soberbia. Non por decir máis, sensacional. A ver, Fantasio, esta vila semella excepcional e eu non quixera ter que marchar correndo como que tantas veces. Nada, eso está esquecido, Conchita. Unha bobería sin importancia. Cal, cando che deu por timar aquela señora? Desde logo. Isto é outra cousa, Conchita. É un proxecto genial. Ti ainda non o ves, pero mira, confía, Conchita, confía no noso talento, Conchita. Mira, Conchita, confía nas estrelas. Mira ali no alto. Ves aquela estrela dali? É a osa maior que te di, confía. Confía, confía. Mira o carro que nos leva. As estrelas están do noso lado, Conchita, do noso lado. Moi ben, Fantasio, pero e os tramoyas quererán participar? Técnicos, Conchita, técnicos. Ti consigue o material e deixame a min o dos técnicos. Anda, Conchita, veña. Non sei eu. Este Fantasio sempre anda cunhas ideas tan extrañas. Pero bueno. Ao final, a verdade é que adoitan saírlle bastante ben as cousas. Pero bueno, en realidade fíome o xusto. E casi vou vixiar un pouquiño o que fai. Non vaya se lo demo. Xa te o dixen. Que? O que non chora non mama. Viches como comimos? Xa, home, pero podía haber chorado máis porque un flan ben me entraba, Ti cala un pouco, home, sempre estás pensando en comer. Hai que comer o xusto, que despois para traballar é malo. Bueno, xo dirás ti, porque eu... Anda, déixete de tonterías. Veña, vamos preparar todo. Bueno, veña. Máis o chollo, veña. Vai. Imos por eso, imos. Vai ti, veña. Cuidado. Cuidado que me leva, cuidado. Pero que faz aí arriba? Ti que eres un animal. Baixa, home, baixa. Ven, outro lado. Vou eu. Cuidado. Listo. Vamos por o cartel. Vou, te axudo. A ver. Ai, puta. Ai. Oye, ti, dállete. Vou. A ver. Dalle. Ei, un pouco máis alá. Ei. Listo. Vamos mover. Veña, a de 3. 1, 2, 3. Ai. Mira. Ai. Que cae. Mira que miro eu. Palí. Para! Para mí! Para aquí! Más! Ahora arriba! Que? Para arriba! Vou. Vai. Más! Aí. Sí, listo. Espera! Que? Baixa outra vez que se me olvidou pôr un hotel. De verdad, eres tremendo. Baixa!
Vais outra vez. Ai, de verdad, traballar 2 veces, que rabia me dá. Vou. Listo. Ahora sí. Sí, dale, arriba. Arriba. ¡Para! Listo. Cuidado que cae, amarra ben. Apretaches ben as portas. Apreté. Espera, escalei. Listo. Ahora. Listo. É hora facer un monstro. Ti sabes facer un monstro? Un monstro, pois ten que ser fácil. Ti coñeces algún monstro? Eu coñezo a ET. Serás parván, que ese non é un monstro, que ese é un alien. Eu que sei, pois facemos un que se parezca un alien. Non, que dixeron un monstro. Bueno, Mira, facemos como sempre. Ti traballas, eu animo. ai, mira que listo ti. Aquí está. Xoan, Vou, vou, espera, que estou acabando un streaming. xa está todo preparado para ti. Que espera, que vou acabar o directo ahora. Sí, adeus, amigos. Flemi 061. Xa estou aquí. Que? Aí tes a túa caixa. Entra cando queira, Xoan. A ver, tantito. Non é por levarlle ni ser admin, pero seguro que é mellor que entre eu. Oh, por suposto. Ti é o protagonista. Pensa nos teus likes. Xa penso, don Tito, pero é que isto é un pouco random, Mira, ti tranquilo, ti entras na caixa, agardas tranquiliño, e cando eu che diga tiras da corda e pecha a porta trampa. Ti tranquilo. Pero, don Tito, Sí, pero cando me dis? cando eu che diga. Vale. Don Tito, Sí, e se teño que ir ao baño? pois falo nesa caixa. Tú Isto tranquilo. é un pouco noxento, No. Tú tranquilo que enseguida remata isto. Tranquilo. Pero, don Tito, Sí, cando me dis? cando entre o monstro. E agora calao, aí metido. Veña. Vale. Estou aquí calado, Sí, Non abro a boca. no. Seguro? Ai, que non? Pero iso cando é, bro? Cando eu che digo, Xoan. Cando ti me digas que? Cando se diga xa. No, pero ahora non. Vou para dentro. Non se estrese, don Tito, é que tamén ten vostede pouca paciencia, Eu estou dentro. Sí, E aquí está oscuro, non se ve nada, verdade? sí, pero ti confía en mí, Xoan, Vale. tranquilo. Entón, cando eu este dentro aquí a oscuras, sí? Sí. Vostede vai decir algo, non? Sí. Pero que vai decir? Xa! Vou Xa! decir... Ai! Xa cho dixen mil veces. ¡Ay! ¡Ay! ¡No sabes que vas a enterar! ¡No me vas a enterar! ¡Desgraciado! Xoan xa deixou de berrar. Ao final saíu un negocio redondo. Non vou ter que poñer excusas para non repartir a recompensa. Imos, monstro rufián! Imos a por eses billetes verdes, lilas, azuis, eses billetes que ninguén ten. Buah! Mira que estás ben guapo, Pasa, parece carnaval, Sí, home, que estás moi guapo. Non che vou dicir máis veces que igual o crees, Ti espera aquí. Sí, espera aquí. E ahora ven, seguro Conchita te digo que tens que facer, vale? Sí, ala, Juanpiño. Mira, ti, home, quen está aí. Ese monstro ilegal. Espérate. Que ven para aquí, carajo.
Non me toques as narices. Baste, prepárate, monstro. Ala vou. Ai, calliche, monstro! Quieto aí! Estas baixo as órdenes de Hipólito, non me toca Horacio que se me escapou! Bota para, monstro! Bota para! Vamos para a comisaría, monstro! Vamos! Tira para! Vouche levar onde a alcaldesa, xa verás, tío, me tira para! Ven aquí, non te escapes, non me toques as narices, monstro do carafio. Ai, encántame a súa vila, señora alcaldesa. Encántame que lle guste tanto a todo mundo a cultura. Sí, a cultura, bueno, sí. Pero o bon que ten este pobo, sabes que é? Que hai moita xente que ten cartos. Conchita, Conchita! Hola, hola, señora alcaldesa, aquí está. Fantasio. É Conchita, é Conchita. Conchita, sí. Non ten de que preocuparse con Fantasio. É Conchita. É Conchita, claro, Conchita. Os problemas sempre teñen solución, señora alcaldesa, sempre. Bueno, pode que poidamos levar o monstro 3 vilas máis aló e que así non queira volver. Pero, señora alcaldesa, así deixaría o problema a outra xente, Claro, cala, Conchita, clara un pouco que vai buscar os tramoyas, anda. Que problema. Ali non dará problemas que voi de ativo vostede, señora alcaldesa, porque ali os monstros non están prohibidos. Claro. Canta sabedoría ten vostede, Fantasio. Porque se o monstro estará prohibido, non poderá molestar. Claro. Pero que locura é esa? Pero que din? Parece que temos un problema. E o monstro é que teño curiosidade, Fantasio. Que si parece, como dicía, que temos un problema. Claro, verse só botaría a andar. Claro, obvio, aburriríase. Claro, eso é. Non pasa nada. Aproveitémonos tamén para pasear xuntos. É unha cousa, Fantasio, vos dixestes que o monstro estaba aquí. Non me estaredes a enganar, non? Non, por favor, que cousas di vostede? É que, a ver, eu sei que a xente pensa que eu son moi confiada e moi inocente. Pero non é certo, no. A miña avoa dicía que eu son moi espabilada, o sea, literal. Ai, que razón teñes as aboas, sempre miran con vos ollos. Non se preocupe, vai atender as súas cousas. Que vai atender as súas cousas. Pero que cousas debería atender unha alcaldesa? Home, pois pasear, atender as necesidades dos veciños, falar con eles. Ai, claro, pasear, iso soame, sí. Vaya lío que teño montado. E agora que? Ai, demos pintos. Onde se meterían eses co monstro? Toti. Quen ven aí? Que viva España. É Don Tito. Torirorirori. E ven moi contento. Que viva España. É cargado. Torirorirori. Que viva España. Ole, Don Tito. Ole. Que alegre ven vostede, Don Tito, ademais moi cargado, Por suposto, veño na procura da señora alcaldesa. Ai, que ben. Porque atrapei o monstro. Que monstro! O que me fará rico. A ver cando me pagan a recompensa, que nos concellos non adoitan apurarse moito en pagar. Eso ten razón, e cando ten razón hai que darlle a Don Tito. Recompensa, ven a mí! Ai, non, Don Tito. A recompensa do monstro é miña. Pero como vai ser túa? Miña. Eu fun quen atopei o monstro. Eu. Carballo! Que fai, Don Tito? Que fai aí metido?
Don Tito, saia. Sé un valiente. Saia comigo. Eucalipto. Listo. Non hai nada como unha boa loita de cachiporras para animar o día. Ai, sí. Don Tito, suba, home, que isto foi unha pelexa entre cabaleiros. Deixe que lle maña a roupa, Aparta, que isto non é nada de homes, non é nada viril, que vergoña. Por Dios. Escoite, Don Tito. Que? Mire. Pero entón, Entón, se acaba de pasar un monstro. Entón, quen hai na caixa? quen hai na caixa? Ábrete, fantasio. Quere que abra eu? Se hai algo peligroso, Don Tito, algo que acabe con nós, Que va? un virus. No, ti abre, fantasio, abre. Seguro, Don Tito? Sí. Non sei se abrir, que misterio. Se estivera aquí Iker. Abro. Abre, fantasio. Vou abrir a de tres, Sí. para que non se equivoquen os músicos. Unha, a de tres, o que vai despois do dous. Unha, dúas, tres. ¡Oh! ¡Solta! ¡Que aquí! ¡Escape, Don Tito, que está enfadada! ¡Escape! ¿Por dónde marcho? ¡Venga aquí! ¡Venga aquí, que te voy a dar en la cabeza! Bro. Tío. ¡Qué mareo! ¡Ay! Bro. Cuidado. Tío, parece que me acabo de baixar dos saltamontes. Vaya golpes me deu a pituquita, Estou flipando, tío. Que cousa. Un monster, tío. Espera aí, quieto. Selfie. Ahora un contrapicado, tío. ¡Qué guay! ¡Cómo molas! Corre, que te hago una foto a cámara lenta. ¡Otro monster! ¡Qué guay! Mira, tío, para hacer crash. ¿Dónde vas? No escapes, ven, bonito. ¡Tío, vale!
Pero quen deixaría isto aquí? Que desastre! Que desastre! Isto non deixa ver o noso teatriño, isto non pode ser. Desde logo, ai, quen sería o que puxo esta caixa aí? Ai. Oh, e ti? Por fin te atopo, en menudos líos nos metes. Imos agora mesmo ao concello a cobrar a recompensa. Veña. Eh? Que non, joder, xa estou farto. A ver, é que isto é o mundo do espectáculo. Ninguén dixo que fose doado. Nin espectáculo, nin espectácula. Non é plan. A ver, calma. A ver, entre a recompensa e os cartos da función que imos dar aquí, conseguiremos cartos e poderemos convidarvos a unha mariscada. Non como nin arañas, nin de mar, nin de terra, queda claro. Pero logo que queres? Pois quero que se me respete, no traballo. Os horarios decentes, 3 comidas ao día con postre, e que non me pesquen cunha rede como se fora un xurelo. Ala, aí queda, se tes sorte se non mando un mensaxe ao grupo de técnicos. Pero non marches, non nos deixes. Ai, Dios, e agora que vamos a facer? Que difícil que está conseguir un técnico, que agora teñen unha asociación. Ai, Dios, que vamos a facer agora? Ai, Fantasio, que vamos a facer? Va, pero tío, que rayos. Hola, Otaku, ¿qué pasa, Otaku? Va, tío, ¿qué pasa? Te dio un infarto. Otaku, ¿qué tienes? Igual tiene que cargar las baterías, a ver dónde tiene el USB. Ah, no tiene. ¿Pero qué? ¡Hostia, tío! ¿Pero qué es de disfraz, tío? ¡Cómo mola! Tío, soy Otaku, soy Firelight. Soy Otaku. Soy Otaku. Totoro. Agora sí que a recompensa é miña. Ai, agora sí conseguirei esos billetiños que tanta falta me fan. Home. Eh? Estou aquí. Que me dixeron a mí... Home! Fíxese ben. Moi bo traballo, don Tito. Déixeme felicitale pola súa astucia e súa forza de cazar este monstro ilegal. É ilegal, non me toques as narices, ilegal. Moitas gracias, don Tito, non se preocupe que eu agora mesmo vou levar este monstro ao xuntamento. Ai! Este monstro é meu! Don Tito, non me toque as narices, Vou levarme inmediatamente confiscado este monstro. Pero como? Que a recompensa é miña. Eu cacei a ese monstro. Pense ben o que quere facer vostede, don Tito. Don Tito, non ve que teño... Teño a lei mordaza que me fai intocable. Si pode esforzarse o que queira, pero non me vai tocar. Fíxese ben. 4 anos de servicio en Cataluña correndo monstros, mire. Fíxese ben. Listo. É unha maravilla isto de ser autoridade. Moi ben. E agora a ver que fago. 2 o precio de 1. Teño un ladrón, un mentireiro e un monstro ilegal. O que pasa que non vou vos levar os 2. Por vez se me deixan a furgoneta de obras e servicios para coller a toda esta atrapallada que teño aquí. Que bo día tiven hoxe. Sí, señor, 2 o precio de 1. Ay. Buah, pero... Buah, tío, vaya dor de cabeza outra vez, Este como montar 2 veces no saltamontes, pero... Buah. Que pasou? Buah, don Tito. Pobriño, quedouse dormido.
A ver se vai coller frío. Vou facer como a miña avó, vou non meter na cama. Como veño eu os sábados tamén me meto na cama. Pasa para dentro, don Tito, métete aí. Claro, tío, que aí estás quentiño, bro. Va, que majo eres, don Tito. Va, voy a ver si llamo a algún bro para que vea esto, tío, va a flipar. Pero mira para aí, ese folgazán, aí, dormindo, no medio e medio da rúa. Ah, que mala imaxe dan. É que as rúas xa non son o que eran, non. E as autoridades que fan, Que fan? Pensar únicamente en debates e en eleccións. Deberían estar aquí no pobo, vendo o lixo de sociedade no que nos convertemos. Ai, bueno, eu agora mesmo vou ata o Concello falar coa alcaldesa e poñer unha denuncia, porque isto non se pode consentir. Xa o dice Vicente Vallés todos os días. Canta razón ten, desde logo. Ai. Vamos, Conchita, veña, que tarde! Apúralle, Conchita! É que a ver, Fantasio, é que isto está se liando moito, moitísimo, Nada, Fantasio. Conchita, mira como está o tratillo, pero que pasou aquí, Conchita? Ai, Conchita, bueno, da igual. A ver, Fantasio, pero é que quen ten o noso cabezón? Bueno, o cabezón dos tramoias. Mira. Don Tito, quería robarnos cartos. E agora tamén agarrarnos a cabeza. Imos a ir adiante, Conchita. Tenda aquí está presente. A ver. O empresario, Conchita, é o que leva o cabezón. É Don Tito, é certo que é Don Tito. Ai, estamos salvados. Ai. Sí, teño unha idea fabulosa, Conchita. Sí. Teño unha idea fabulosa, escoita. Sí, Escoita. Ti que son máis grande da compañía. Colle e trae unha corda. De acordo, Fantasio. Teño unha idea fabulosa, estrepitosa. E vendo como vai o día milagreira, trae corda, Conchita. Aquí tes, Fantasio, toma. Moi ben. Conchita, ponte a corda. Veña, Conchita, ti eres o mellor da compañía. Colle ese cabezudo e leva para atrás. Ai. Sí, que grande eres, Conchita. Desta volta sí que contratamos Netflix. Sí, Conchita, imos triunfar, vou retirar esto. Moi ben, Conchita, moi ben. Vou preparar, Conchita, Vou preparar o desfile para avisar a xente do gran espectáculo. Conchita, ponlle cinta guiri. Cinta americana, Conchita. Moi ben. Atención, xentes persoas, que non é o mesmo ser xente que persoa. Acudide vinde ao gran espectáculo da compañía de Fantasio. Conchita. Sí, é Conchita. O gran espectáculo da compañía de Fantasio é Conchita. Sabemos cantar, bailar, chismorrear. Esta noite temos un convidado especial. Un monstro real, nunca visto. Inmellorable traballo en materiales sinxelos. Fantasio, que se nota. Perdón. Un inmellorable traballo da natureza que crea para nós grandes prodixios. Imos, Fantasio. Imos, rápido, que xa é tarde. Esta tarde. Gran espectáculo. Con danza, música, magia e humor. Danza, música e humor. E monstros. Esta tarde. Esta tarde tenemos todo un gran espectáculo. Acérquense, imos ver o monstro. Un terrible monstro que come nenos e nenas. Que come gatos e cans. Come cousas que quedan tiradas no chón tamén. Vamos, acérquense todos. Esta tarde tenemos un gran espectáculo. Pero desde logo, isto é un descalabro. Estes non só son uns ciscadores de trapalladas, sino que encima son ruidosos, enchen todo de cores. É algo terrible, absolutamente terrible. Casi me está dando un ataque de
Vamos, señora alcaldesa, veña rápido, corre, corre, mire que teño aquí o monstro, xa llo dixen, veña. Mire, veña por aquí, mire. Sí. Aquí está. Non me toques as narices, Pero estaba eu- aquí. É un monstro, entón? Estaba aquí. Eu estou empezando a estar un pouco farta de vir ver un monstro que nunca está. Pero se estaba aquí, que non me toquen as narices, alguén tivo que levalo. Xa, obvio, claro. Isto que é unha broma desas con cámaras segredas, non? Que cámaras segredas, nin que caracio, que non, que o monstro estaba aquí. Mira, Hipólito, eu voume uns días a Madrid a visitar a miña amiga Isabel Ayuso, non quero que me pasen chamadas porque estades todos fatal desde o do monstro. Ala, chao. Pero que chamada, señora alcaldesa, non deixe o pueblo descabezado, isto vai ser anarquía. Ahora sí, acérquense. Gran Fantasio vai presentar o espectáculo. ¡Forte aplauso! Vexo que se congregou un montón de xente. Oh, que ven, que ven, que ven. Sí. Bravo, bravo. A continuación, o número estrella. Sí. Vou facer aparecer aquí diante de todos vos un terrible monstro. Sí, atención, fíxense ben, non hai nada, A de dúas non hai nada. E a de tres, un terrible monstro. Non teñan medo, o monstro está totalmente dopado e atado. Non pode facer mal a ninguén. Estén tranquilos, poden ver a súa cara, a súa maldade, os seus dentes malignos. Que vos parece, ben? Forte aplauso para o monstro. Forte aplauso, mira, monstro, que aplausos te levas, Vas triunfar, monstro. Home, aquí estás, teño que marchar. Aquí estás, monstro do caracio. Querías escapar de min, Non te preocupes. Dalle pa aí. Que, ainda queres máis, Ama! Toma! Non hai monstro que se me resista a min, a don Hipólito. Sí, que pasa aí dentro? Ai, tremendo, que non era monstro, que era monstrua. Está tendo un fillo aquí en directo. Pero que é isto? ¡Qué mareo! Ataronme, Hipólito. Isto Pero- é terrorismo. Pero vostede é un mentireiro, un ladrón. Foi vostede o que me roubou. Vou no levar directamente para o Xuntamento e para a comisaría. Veña, pase pa diante. Vostede non ten poder para levarme ao calabozo. Que eu non teño poder, eu non terei poder, pero esta cachiporra fai uns chichóns que te deixan frío. Tire pa di, home! Tire pa di, home! Vamos pa comisaría! Veña, non se me escape, veña pa aquí vostede. Este monstro sempre está molestando e non dá máis que disgustos, terribles disgustos. Ai, que desastre. Bueno, disculpen, señores e señoras, estas son cousas do directo, pero o espectáculo debe continuar. Se nos regalades o vosso mellor sorriso, eu podo facer que a arte reloza nesta vila. Verán vostedes cousas maravillosas, maravillosas. Que vos músicos temos.
gracias, gracias. Non marchedes moi lonxe, que temos que falar de negocios. E despois desta fermosa actuación, para que vos pido un aplauso, por favor. Aquí non hai quen atenda, pois entón collo eu, a lei pola man e pola fala. Fora, muñegotes, de aquí, fora de aquí, ide a asfaltar a carretera. Catástrofe! Desastre! Todo o noso porvir destrozado, roto, rotísimo. Esta señora que vive nesta vila quere que todo quede como estaba, sen cambios, sin novidades. É a súa vila. Pero nós, humildes comediantes, non temos vila, non somos de ningures, somos do camiño. E nós non pasamos fame cando vos pasades fame. Non temos frío cando vos tedes frío. E cando chove non nos mollamos. Vimos aquí a facervos rir, bailar. Traemos a masia do teatro. É o noso traballo. É o que nos costa. Traballo eu de sola. Traballo de que? Traballo de que? Traballamos os tramollas, perdón, técnicos. Mais eu. Pero ti que, Ti que? Traballo, dice. Hai quen fai teatro no escenario, sexa este un auditorio ou a rúa. E hai quen fai teatro desde que se ergue pola mañá. E eses enganadores non utilizan o teatro, o engano, perdón, no nome da arte. No. Utilízano no seu propio proveito, por hipocrisía, vangoneando e utilizando a todo o mundo no seu propio beneficio. E eses non só se adican á arte, non vos trabuquedes, están en todas partes. Levan bigote e maletín, ou camisa tropical, levan rastas e chanclas ou chaquetón de Chanel. E o único xeito que temos de librarnos deles é ser nós mesmas, como somos. Sen falsedades, sin máscaras. É o único xeito. O judo faise no tatami e o teatro no escenario. Viva o teatro!
¡Ah!